Carme vive en Rois, comarca do Sar. É enxeñeira de formación e labrega de corazón. O que ela recolleu dos seus maiores compárteo agora nas aulas da universidade. Cando non está na horta, está coa rapazada da súa aldea poñéndolles películas. Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola de novo, que tal? Hoxe, outra vez máis, nesta Universidade do Campo, polo Rejo. Sabedes que imos facer hoxe? Fusionar produtos e culturas. E aí imos facer unha crema de fabas con cacao. Ide tomando nota porque imos facer unha receita, xa veredes, que sorprendente. E que rica, claro. Espero. Para facer esta deliciosa crema de cacao, abelás, fabas e azucre, imos precisar 10 gramos de cacao puro, 2 culleradas sopeiras de abelás torradas e trituradas en grans, 100 gramos de fabas, lembra de poñelas a remollo se as facedes secas, e 20 gramos de panela. Por favor, Carme, comeza que se me fai auga na boca só de pronunciar os ingredientes. Ben, tomachedes nota? Eu, mentras tanto, estive pesando as cantidades, porque nesta receita é importante que tomedes nota exacta de as cantidades que empregamos, vale? Por qué? Pois porque senón a receita non vos sale ben. Mirade, o primeiro que precisamos eran os 100 gramos de fabas, ou lentellas, que é como lle chamamos aquí pola zona do Sar. Poden estar ou ben ser secas, e polo tanto temos que poñelas a remollo, por suposto, o día anterior para que reblandeza a codia de fora e para que non nos queden duras ao crocelas, ou poden ser frescas, das que están na planta. Nese caso non fai falta máis que poñelas a cocer no mesmo momento. Non lle botamos sal, vale? Vai ser para algo doce, polo tanto non levan sal, sí? E temos que acordarnos de sempre reservar unha pouquiña de auga de cocer esas fabas, porque nos vai facer falta para ter así esa textura un pouquiño blandiña de untar, que é como nos vai quedar, vai nos quedar unha cremiña de untar. Así que vamos proceder. Fusionemos produtos e culturas. Panela ou azucre de cana, sempre ecolóxico. Ben, sabedes xa de que falamos sempre. E de comercio xusto, por favor, que tamén hai xente noutros países que ten o mesmo dereito que a nós a poder cobrar polo que fai. Por lo tanto, o seguinte, cacao, produto americano donde os haxa, non? Que seña puro, vale? E de comercio xusto tamén, e por suposto ecolóxico. E por último, as nosas abelás. As abelás que temos á beira dos ríos a centos e que as temos moitas veces por aí as pobres sin facerlle caso. Torrámolas nun forno calquera que teñamos na casa e despois batémolas un pouco para ter así eses grauciños que nos dan na lengua que nos gusta tanto esa textura. Se non temos abelás, pois se non temos abelás podemos mesturarlle calquera outro froito seco, sei, noces, castañas, améndoas, pero claro, podemos aproveitar eso que temos tanto e que moitas veces tanto temos por aí tirado que non sabemos nin apreciar. Pois veña, a abelás logo para a nosa crema. E por último, fusionamos. Agora, como as fabas ou lentellas o que fan facer é espesar a nosa cremiña, e cando temos que ter reservada auga de cocelas. Se vemos que nos queda moi espesa, botámoslle unha pouca de auga. Que non? Pois deixámola así tal cual. A min pareceme que esta vou na probar, pero creo que está perfecta. Non lle poñería nada máis. A emplatar e a degustar. Aquí as tedes. Legumes, froitos secos, cacao e azucre. A que vos sona isto? A unha merenda, non me dixades que non está ben sabrosa e ben sanota. Ata aquí a receita de hoxe. Gracias a quen?
ás mulleres da baña, a Lola, a Marité, a todas as mulleres que fan unhas filloas da pedra boísimas e que foron que me enseñaron, porque resulta que a utilizan para meter nas filloas. Así que eu quedome aquí degustando. Vos probade a facela. Veña, ata outra. Non sei a vos, pero a min caro me custa falar con tanta auga na boca. Repasemos esta delicia de receita. O primeiro é botar a panela en riba das fabas xa cocidas. Tamén lle engadimos 10 gramos de cacao. Incorporámolas a velás torradas. Batemos para que se fusionen os ingredientes. Probamos a textura e, se fixese falta, botámoslle unha pouca auga do cocido das fabas. Untamos no pan e a comer. Unha deliciosa e saudable crema para nenos, nenas e maiores.